Hay procesos, ¿no?, que... O escenario da política convirtese nunha farsa tráxica. No ámbito do Estado español, eso leva acontecido con demasiada frecuencia durante demasiados períodos, demasiado prolongados de tempo. Casi que podríamos decir que, en rigor, si tomamos como referencia os modelos razonablemente viables dunha democracia representativa, os períodos no económico do Estado español este tipo lugar son excepcionais. Xa o sabemos. Eso crea unha dificultade enorme para establecer realmente a incardinación da sociedade, das institucións, da cultura democrática como unha cultura cívica, que é o primeiro que ten que ocurrir. Cando se fala de república ou monarquía, casi sempre se fala de regimes, formas de organización do poder Estado, etc. En rigor, non é posible unha república, nunha institución republicana, se non existe cultura republicana na ciudadanía. Se existise cultura republicana e democrática na ciudadanía, o que estamos a vivir hoxe, que é realmente tráxico, ainda que sexa unha farsa, non podría acontecer, porque a ciudadanía sublevaríase cívicamente, pero sublevaríase. Este episodio posiblemente é unha das fases das peripecias de posta en práctica do que o señor Núñez, aquí presente, de cuerpo presente, proclamou como impulso democrático. Iba a emprender o impulso democrático e xa vemos o que pasa. A min o que, francamente, como portavoz do Grupo Alternativa Galega de Esquerda, me sorprende enormemente é onde realmente deixou a súa dignidade o Partido dos Socialistas de Galicia, PSOE. Porque despois de que se comete o de non contar para nada con os grupos da Cámara, é dicir, o que sempre dixemos que facía o Grupo PP coa súa maioría absoluta, convertindo en partido único, reducindo a cero, a cinzas, os votos emitidos por cidadanes que votaron a outros forzas como a nosa propia, impotencia absoluta nesta Cámara, que haxa outra forza política que está na oposición e que se sume a ese proceder, francamente, resulta trágico. Trágico para a democracia. Pero por riba, que despois deso, o PP vete a proposta de candidatura para o Senado en nome deste Parlamento, nada menos que o secretario xeral do PSDG-PSOE, que aínda despois deso nos acordos para configurar, reconfigurar o Consello de Contas, onde o PP fai unhas propostas, o PSOE, o PSDG-PSOE corresponde lle outra, resulta que o candidato Don Xaquín Fernández Leiceaga, profesor titulado da Facultade de Económicas, é vetado polo PP, que forma é esa de acordar? O seña, en realidade, que quere dicir? Que o PP pon todos os candidatos, os que pon, e máis o direito de vetos que poñen vostedes. E vostedes aceptar. Aonde creen que se pode chegar por ese camiño? Pois dígollelo para rematar rapidamente, porque non vale a pena darlle máis voltas. E porque non quero emprender unha guerra co Grupo Socialista, que sería equivocarme de enemigo, por desgracia, pese a todo o que fagan vostedes. Pese a todo o que fagan mal. Pese a todas as tentativas de suicidio que cometan o seu aparato político e a súa dirección. Como partido que debe representar ao espacio socialista ou socialdemócrata da cidadanía do Estado español e non o que ten o Partido Popular intoxicado hasta el tuétano. E a cousa é a seguinte. Isto é como unha resonancia magnética do esquelete desta Cámara que corrobora a diagnose da situación clínica do regime da Segunda Restauración Borbónica. Porque acaba de ocurrir o seguinte, que é moi grave. A dialéctica de bipolaridade goberno-oposición acaba de ser rota e sustituída pola dialéctica da bipolaridade, non por vontade nosa, precisamente, entre os partidos dinásticos do régimen e as forzas rupturistas contra o régimen. Nada máis.